sabemos ver onde están os compañeiros? Claro que sí, xa nos estamos esquecendo dos compañeros que andan espallados por toda Galicia para comentar tamén a actualidade do día. Bueno. Javier Carnota, que está en Viveiro. Pois Javier Carnota témolo aquí ao lado, está en Viveiro. Así que bo día, compañeiro, que nos contas? En Viveiro, onde se vive un dos momentos máis especiais e tradicionais do ano, o San Roque. Hoxe acompañaremos os Xigantes e Cabezudos con música e bo ambiente, xunto ca Asociación Vaguas da Terra. Queremos saber realmente como se vive esta festa e para acabar iremos de sesión vermú, que é o que máis nos gusta, pero vai ser dentro dos Intres, aquí, Diario do Verán. Nos agora temos que seguir o noso percorrido por Galicia, non marchamos moi lonxe daqui. Non, imos para Viveiro, que está ali o noso compañeiro Carnota. Moi bons días, Cristian, Lucía. Pois agora mesmo estamos percorrendo a praza de Viveiro. Pastor Díaz, estamos acompañados dos Xigantes e tamén dos Cabezudos. E que mellor nos pode explicar disto, pois é José Miguel, moi bo día. Que tal? Moi bo día. Que representa isto para Viveiro, agora que é o San Roque? É un momento máxico das festas, porque temos a participación tanto maiores, sobre todo dos nenos, non? Que van interaccionando con estes Xigantes e Cabezudos, van xogando con eles ese amor, odio, medo que teñen, van chamando a bruxa fea, a bruxa, como vades ver agora, vai correndo detrás deles, é un momento de verdade máxico para nós aquí en Viveiro. E os rapaces, como reaccionan a iso? Pois reaccionan, a verdade é que están todo o ano esperando estes momentos. Mira, sácase foco, sácame a bruxa correndo detrás dos cativos. Están todo o ano esperando este momento, porque é un momento, como digo, máxico. É un xogo para eles, é ese amor-odio. Teñen de certo medo a bruxa, pero van chamando fea, van interaccionando con eles. Isto é unha tradición moi grande desde que nós mesmos éramos cativos. Na antigüedade, pois había Xigantes que representaban a reis, raíñas, e que representaban quizáis algunhas figuras, e cos anos foron evolucionando hacia estes contos infantiles, como temos aquí en Viveiro con o conto de Brancaneves, non? Temos os enaniños, os Xigantes, a verdade que é un momento fantástico das nosas festas. E vamos facer un percorrido por toda a vila, non? Sí, normalmente variamos o recorrido cada día, nós desde Vagos da Terra vamos acompañando a parte musical desde fai moitísimos anos, pero bueno, o recorrido pola rúa principal de Viveiro, que é esta rúa Pastor Díaz, suele ser habitual. Logo variamos as calles ou as rúas do casco histórico para que tamén se vayan movendo por diferentes partes do casco, sí. Que representa a Asociación Vaguas da Terra? Bueno, nosotros somos unha asociación que levamos desde o ano 59 por recuperando un pouco a cultura tradicional, a cultura popular, os bailes tradicionais, e participamos en Viveiro en todos os ámbitos que teñan que ver con iso, non? En especial cos Xigantes e Cabezudos, que eu teño ido de pequeno tocando e tendolle medo a bruxa, o sea que... Pois moitas grazas, José Miguel. Bueno, xa vedes, Cristian, Lucía, nos seguimos aquí percorrendo a Praza Pastor Díaz por Viveiro e con estos Xigantes e Cabezudos. Pois non só hai Xigantes en Viveiro, tamén hai Xigantes aquí, non? Vamos ata Viveiro, festas de San Roque, semana grande desas festas patroais, e Javier Carnota, pois en pleno meollo. Moi boas, compañeiros, pois aquí seguimos percorrendo agora mesmo, fixeron unha paradiña técnica os Xigantes e Cabezudos, pero xa voltamos de novo. E aquí temos, moi bo día. Ti eres un dos que leva o Xigante, non? Sí, desde fai uns anos volvín a coller un pouquiño a tradición, porque, bueno, por temas de traballo tiña que deixalo, e non coincidían o que era o tema das vacacións, pero, bueno, desde pequeniño levaba os Cabezudos pequenos, despois de maior con algún amigo de, así que era un pouquiño maior que a min, pois invitábanme a ir tamén a levar os Cabezudos, e ahora, desde fai 4 ou 5 anos, retomei outra vez un pouquiño a tradición. Porque isto tamén é de tradición familiar, non? Sí, de feito, aquí temos 4 xeracións. 4 xeracións? Sí, o que vai ahora mismo no Príncipe, o que leva o Príncipe, é neto do que estaba encargado antiguamente das imaxes, sempre era o que miraba delas, arreglaba os vestidos, as caras se estropeaban, porque o ser cartón tamén se estropea, e despois estaba o fillo, que morreu, e agora vai un fillo do fillo, e o chaval este que vai agora é o sobriño dese rapaz. A verdade é que agora mesmo as rúas de aquí de Viveiro, e sobre todo nesta praza de Pastor Díaz, está teigado de xente, impresionante. Bueno, é que eu penso que case ahora mismo, por decirlo, o culmen das festas de Viveiro
casi son os cabezudos, non? Os nenos todos queren vir a saludar a bruxa, meterse con ela e ver como ela vai detrás deles, como cando íbamos nosotros pois a roubar as mazas ás hortas e nos viña a bella jefa da horta e nos viña a reñir, non? Pois máis ou menos é o mismo. Pues moitas gracias. Voy a preguntar a este rapaciño. Hola, estamos aquí en directo para Televisión de Galicia. ¿Cómo estás vivindo este momento? Moi ben, porque eu levo vivindo desde moi pequeno, casi recién. Estás chegando que quede cada ano que chegue este momento para poder disfrutar desta festa, ¿no? Do San Roque. Sí, é unha das miñas festas favoritas. Pois xa vedes, Lucía, Cristian, nos seguimos aquí, quedamos aquí con estes gigantes e cabezudos e atención, porque na próxima conexión... Imos a Viveiro porque estaban falando que aquí o San Roque o domingo van sair tamén os cocos a bailar, pero é que esta semana grande aí en Viveiro, claro, tampouco se vai esquecer, é verdade? non parar. Lucía, Cristian, pois agora mesmo estamos na Praza Maior en Viveiro. Como podedes ver, ainda están facendo bailes, os gigantes, tamén os cabezudos, a xente está disfrutando e pasando ben. E queremos preguntarlle a esta señora, estamos en directo para Televisión de Galicia, ¿cómo está a vivir este momento? Genial, está maravilloso. Tenemos un tiempo bárbaro y ya veis el ambiente, no puede ser mejor. Vostede de aquí? Sí, vivo aquí, sí. Vostede que é? De Bermú ou máis de Pasarrúas? No, Bermú. De Bermú? Bermú. Pois a seguir disfrutando do día, vale? Porque tedes unha xornada moi longa. E vamos a seguir por aquí, compañeiro. Vente por acá, que vamos a preguntar a esta xente que está aquí, pois que está disfrutando da xornada. Estamos en directo para Televisión de Galicia. Que tal? De onde sodes? De aquí. É a primeira vez que vides ou vides todos os anos? Por que? Vimos todos os anos porque estamos aquí. Xa como vivimos aquí, e son as festas do noso povo. Que ten de especial o San Roque de Viveiro? Todo. É maravilloso, non A o ves? compañía, a xuntanza, verdad? E por aquí temos un grupiño asturiano. Moi bo día. Buenos días. Que tal? Aquí estamos. Vides todos os anos? Casi todos los años venimos, sí, sí. E por que vos achegades ata aquí, hasta Viveiro? Porque nos gusta Viveiro, nos gusta el clima y todo, y las playas son muy bonitas. Las playas de Viveiro especiales. E tamén o San Roque, non? O San Roque tamén. Y la gastronomía. A gastronomía que hai en Galicia é impresionante, verdad? Mirade por aquí, que son agora mesmo, ainda non chegamos ás 2 da tarde, e por aquí, pois xa están comendo un pouquiño de polvo, están comendo raxo. Que tal? Como estades a disfrutar este momento? Magnífica. Non sodes de aquí? Lucía, Cristian, pois xa vedes, aquí en Viveiro hai tradición, bo ambiente, festa. Pois eu quedo aquí con este grupiño, a ver se me deixan probar un pouco do polvo. A ver, podo probar aí un pouquinho? Moi ben, pois nada, ti come que despois hai que bailar, Sí, fame non pases. Sí, hai que bailar, pero hai que bailar tamén na galega. Hai que bailar na galega. Vamos agora, porque antes xa habíamos esa sesión Bermú, estaba creo que probando polvo ou raxo, non sei moi ben que probaba aí en Viveiro Javier Carnota, imos agora a ver co que vai empurrar aí a tapa. Lucía, Cristian, pois si, provei o polvo, está buenísimo. E agora mesmo estamos aquí na Plaza Maior de Viveiro, onde dou comenzo a actuación do grupo Sen Límite, de rapazas que están tocando en directo. Moi bo día, estamos en directo para Televisión de Galicia. Que ben tocan estas rapazas, non? Pues da gusto escucharlas, me encanta que son todo chicas, buen ambiente, muy bien. Ves todos os anos a esta festa, eres de aquí ou non? Yo soy gallega, vivo en Valencia desde hace 25 años y vengo todos los años. Que ten de especial agora mesmo se alguén que nos está vendo nas súas casas nunca veu a festa aquí ao San Roque de Viveiro, por que ten que vir? Pues tiene que venir porque hay un ambiente fantástico, aquí ves gente de toda España, tenemos un tiempo estupendo, una comida espectacular y el folclore tradicional que es maravilloso. Pois moitas gracias a seguir disfrutando da xornada. E aquí tamén temos unhas rapazas que está desvendo agora mesmo, está desvendo a actuación, non? Sí. Que vos gusta máis agora mesmo, a actuación, a programación que hai, ou preferides os gigantes e os cabezudos? As dúas cousas molan. Sodes de aquí? Sí. Pois xa vedes, Lucía, Cristian, aquí nos quedamos agora mesmo en Viveiro, na Praza Maior, con esta imaxe e actuación estelar en directo do grupo Sen Límite. Moitas grazas, pero tens que
que facelos bailar ou polo menos darlle máis polvo ou viño ou algo, que se mova un pouco. Bueno, está arrancando a sesión Vermú. Claro Queda que moito sí, día un por bico moi diante. grande para Grazas, Viveiro. Javier. Claro que...